Ola, somos Carla e Hugo. E hoxe vou falar sobre os perigos de Instagram. As redes sociais serven como ferramenta de comunicación e entretemento entre os usuarios que as empregan. Neste caso, imos falar sobre Instagram, que é unha das redes sociais máis populares e utilizada por un gran espectro de persoas. Instagram ten unha gran variedade de funcións. Podes publicar fotos e vídeos que logo podes compartir ou crear vídeos curtos con efectos e audios similares aos de TikTok, Instagram Lives ou explorar o contido de outros usuarios. Pero realmente coñecemos os riscos desta aplicación? Iso é exactamente sobre o que imos falar neste vídeo. Un destes riscos é a privacidade. Instagram recolle unha gran cantidade de datos persoais que os usuarios comparten na plataforma, como pode ser o correo electrónico, o número de teléfono ou información de pago. Isto pode ser utilizado para crear anuncios dirixidos en función dos seus intereses. Non obstante, tamén conleva outros riscos importantes. Se estes datos caen en mans equivocadas, poden usarse para cometer fraudes ou para roubar identidade. Tamén pode ter riscos económicos. Os estafadores aproveitan a confianza dos usuarios para enganalos e roubarlles cartos ou información persoal. Fano, por exemplo, a través de ofertas falsas, descontos demasiado bons como para ser certos e ligazóns maliciosas que levan a páxinas fraudulentas. Outros riscos é o acceso a contido inapropiado. Instagram pode expoñer aos adolescentes a contidos inapropiados como violencia, sexualidade explícita ou discursos de odio. Isto pode afectar negativamente ao desenvolvemento emocional dos máis novos, que moitas veces imitan comportamentos prexudiciais influídos polo que ven na plataforma. Outros riscos é a dependencia e a adicción. A adicción a Instagram, especialmente entre os adolescentes, leva a un uso excesivo da aplicación. Isto pode reducir a productividade e restar tempo a actividades máis enriquecedoras, como o estudo, os deportes ou relacións persoais cara a cara. Outros riscos é a idealización. En Instagram preséntase con frecuencia un mundo de vidas e corpos aparentemente perfectos, o que pode afectar a saúde mental e benestar da mocidade. A comparación con influencers pode provocar baixa autoestima, insatisfacción corporal e a visión irreal da vida. E ata aquí o noso vídeo sobre os riscos de Instagram. Agardamos que esta información te axudará a reflexionar sobre o uso que faz desta rede social. Lembra que non se trata de deixar de usala, senón de usala con sentido crítico e responsabilidade. Coida da túa privacidade, do teu tempo e, sobre todo, da túa saúde mental.